Ola, eu son Óscar Vaquero, son o xerente traballador de Viveiro da Barxa, un viveiro que xurdiu fai 17 anos e a través de varias etapas fomos encontrando o noso camiño certo que hoxe en día é a produción de gramíneas e viváceas ornamentais. Comenzamos facendo outro tipo de cultivos, pero hoxe en día por algo se nos conoce por ser un punto de referencia no cultivo de gramíneas ornamentais a nivel casi nacional. A iniciativa de comenzar co viveiro, pois xurdiu basicamente por buscar un traballo estable ao longo do tempo ligado ao agro. Nos xa coñecíamos un pouco a través da familia o que era o agro, xa non nos asustaba, nin ao contrario, nos motivaba o comezar unha iniciativa empresarial ligada ao agro. E aquí estamos e temos futuro por diante. Moitas gracias a todos por virnos a visitar aquí estas rutas de artes e oficios organizadas polo Concello de Tomiño. Esperamos que coñezades un poquinho máis xa das gramíneas e das viváceas ornamentales, que a día de hoxe son un plato forte en todos os xardíns de Centro Europa.